A ría de Foz Masma é unha das áreas de conservación da biodiversidade da Rede Natura 2000 que podemos explorar seguindo rutas de sendeirismo como a da Lagoa de Pallares, dende Barreiros. A Lagoa de Pallares, tamén coñecida como Lagoa dos Patos, atópase a uns 2 km do núcleo urbano de San Cosme de Barreiros. A escasos metros da saída da ruta do campo de fútbol de Cascabeiro, atopamos o cruceiro de Viladaíde, un dos monumentos que veremos no percorrido. A ruta continúa ata chegar á beira da desembocadura do rego de Esteiro, no lugar de Xestelo. Durante a baixamar, este é o punto ideal para a observación de aves e do resto da fauna e da flora propias deste hábitat mariñán. Na procura dunha panorámica da ría, o itinerario achéganos ao miradoiro da Barcela, localización perfecta para gozar do estuario do Masma, límite natural entre os municipios de Barreiros e de Foz. O chegar á Lagoa de Pallares sorprende a beleza serea da contorna. Xurdiu da naturalización dunha antiga canteira reconvertida neste espazo natural. Un lugar para gozar da paisaxe antes de continuar a camiñada rodeando o sendeiro que está ben sinalizado. O camiño adéntrase na aldea de Vilar, na que se conservan varios hórreos que forman parte do patrimonio etnográfico de Barreiros, que tamén se chaman cabozos. No lugar atópase a igrexa de San Cosme de Vilar, unha mostra do valor cultural da ruta da Lagoa de Pallares.